Despois de acadar a medalla de bronce nos pasados mundiais de pista cuberta celebrados en Birmingham, Ana Peleteiro recibía en Ribeira unha multitudinaria homenaxe. Acompañada de seus pais e visiblemente emocionada, a saltadora recibiu o cariño de numerosas persoas que non quixeron perderse o acto e acudiron en masa ata a praza do Concello. Eu podo decir que se estou contento, alegre, satisfeito como alcalde, como veciño, como deportista por esa medalla de Ana, non é pola medalla, porque seguramente van a vir moitas máis. É porque esa medalla significa o poder disfrutar realmente da outra gran medalla, algo que moi poucos españoles conseguiron na súa historia, un campeonato do mundo júnior, que quizá non supo saborealo como debía. E hoxe en día, con esa medalla, calquer deportista estaría pois realmente orgulloso. Dende o balcón da Casa Consistorial agradeceu o apoio recibido, en especial aos seus pais e aos seus primeiros adestradores, deixando ademais unha mensaxe de superación. Por moi mal que estedes pasando, por moi difícil que parezca, continuade loitando porque, aínda que ao mellor non sepade exactamente ben polo que eu pasei, podo vos asegurar que foi moi difícil, parecía imposible, estuve a punto de deixar o atletismo, pero continuei loitando porque sabía que era o meu soño e que era o que eu quería facer. Cando era pequena non soñaba con ser profesora ou farmacéutica ou ter unha tienda de roupa. Non, soñaba con ser deportista e campeona olímpica. Algúns compañeros que están por aí que estudiaron comigo desde pequenos sábeno e sabía que tiña que loitar por eso. Ahora estou moi emocionada, pero quero que sepades que con traballo todo se consigue e que loitedes porque estou segura de que conseguiredes todos os vosos obxectivos. No acto, a atleta recibiu tamén os parabéns tanto da secretaria xeral para o deporte, Marta Míguez, como do presidente da Federación Galega de Atletismo, Isidoro Hornillos, que quixeron estar presentes tamén na homenaxe, arroupándoa. Posteriormente, a atleta foi convidada a asinar no libro de honra do Concello e non dubidou tamén en asinar multitude de autógrafos e fotografarse con todos aqueles veciños que llo pediron.